Hola, somos Inés y Mario, cofundadores do Santuario Bacaloura. Levamos dende o 2013 rescatando centos de animais da explotación, do abandono e do maltrato. A nosa labor, aparte da rehabilitación destes animais, é a difusión do veganismo e do antiespecismo. Despois de 7 anos de labor, atopámonos nun momento clave. Estamos nun terreno de alugueiro que non hai posibilidade de mercar e que ten moitísimos problemas as instalacións. Están moi bellas, son dos anos 60 e comezan a ter filtracións de auga por todas partes, os animais non poden ter unha vida digna neste terreno actual. Por iso, en vez de invertir nun terreno que non é noso e nunca será, pensamos que é o momento clave e indicado para adquirir un terreno definitivo para os animais. Ademais das persoas que nos axudades normalmente cos gastos do santuario, temos unha pequena marca de cosmética vegana, temos unha marca de roupa ecolóxica e de comercio xusto. Pero de cara á compra dun terreno definitivo para os animais de Bacaloura, estes ingresos non son suficientes. Por iso, comezamos esta campaña. Vimos de pasar un mes moi malo coa perda de varios animais os que queríamos moito e levaban moitos anos con nós. E ademais diso, despois de anos na procura dun terreo que pudera ser o terreo definitivo para o santuario, atopamos un que parecía ser o axeitado, tanto polas dimensións como polo custe que tiña, pero uns gandeiros adiantáronsenos e quitáronolo. Foi un bache moi duro para nós, pero pronto comprendemos que tiñamos que recompoñernos canto antes para seguir buscando. E en el que parecía imposible, atopamos un novo terreno que se axeita bastante ás nosas necesidades. O que pasa que necesitamos axuda para adquirilo e para construir as instalacións necesarias para poder mudarnos a él. É un terreo con pastos, auga, árbores, sombras, ten todo o necesario para que os animais de Bacaloura poidan ser felices. Por iso necesitamos 10.000 corazóns que nos axuden a conseguilo. Comezamos a campaña 10.000 corazóns. Entrando na web uncorazonparabacaloura.com poderásnos achegar a túa aportación. Cada corazón ten un valor de 5 euros. E deste xeito poderemos sumar aos 23.000 euros que levamos recadados na nosa campaña dun terreo definitivo para Bacaloura a chega suficiente para adquirir o terreno e comezar a facer as obras necesarias para que nos cuidamos mudar a él. Temos moi pouco tempo para recaudar estes cartos. Non podemos permitirnos perder este terreno tamén. Pedimosvos, por favor, que colaboredes nesta campaña non só facendo as vosas aportacións, senón tamén difundindo. É moi necesario que cheguemos a moitas persoas que fagan unha pequena aportación por só 5 euros, chegando a 10.000 persoas, poderemos conseguir o noso obxectivo. Necesitamos 10.000 corazóns que latesen xunto ao noso. Uneste